O Partido Popular fai un ano á fronte do goberno da Deputación de Pontevedra, un aniversario que hoxe quixeron celebrar facendo balance ante un salón de plenos cheo de alcaldes e representantes de asociacións e entidades. Luís López debullou os resultados das accións de goberno do seu equipo. Que tras saúdos o acto non asistiron deputados do Partido Socialista, si do BNG, César Mosquera, quen fora vicepresidente do goberno provincial nos anteriores 2 mandatos, lamentou o ton empregado por López no seu discurso. De contado ampliamos antes titulares. A Garda Civil detivo 4 persoas vinculadas ao tráfico de drogas a menor escala en Boiro e na Pobra. Foi en diferentes operativos levados a cabo na última semana. A primeira destas detencións tivo lugar en Boiro. Nesta mesma localidade tamén desmantelaban un punto de venda de drogas coa detención de outra persoa, tamén delincuente habitual, o que lle interceptaron diversas doses de heroína, cocaína e marihuana dispostas para a súa venda. Baixo o lema O teu mellor verán, a Xunta iniciou hoxe, 1 de xullo, unha nova campaña dos seus campamentos de verán. Foi en Boiro, onde o conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude visitou o campamento de Espiñeira. En toda Galicia, este ano ofrécense 11.500 prazas. A Feira Náutica de Outes consolidouse nesta segunda edición como un referente no sector en toda a comarca. As embarcacións tradicionais e os postos do mercado mariñeiro foron os principais atractivos deste evento. Ademais de dar a coñecer as últimas novidades en sectores profesionais como a construción naval ou os servizos náuticos, a feira serviu para enxalzar a tradición e cultura mariñeira desta vila e de toda a comarca. Terceira xornada dos expedicionarios da Ruta Quetzal en Vilanova de Arousa. O grupo de máis de 200 rapaces e rapazas de toda España están a aproveitar o tempo no concello do Salnés. Esta mañá visitaron a Conserveira Dardo e o Pazo do Cuadrante, a Casa Museo de Valle Inclán. E tras as grandes citas deportivas que se desenvolveron na Pobra nos últimos meses, este sábado disputarase a 19ª Bandeira de Traíñas Concello da Pobra. Trátase da primeira das 8 regatas que conforman a Liga B deste ano, na que participarán 6 clubes galegos. Son algúns dos asuntos que imos tratar de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. O Partido Popular cumpre un ano á fronte do goberno da Deputación de Pontevedra, un aniversario que hoxe quixeron celebrar facendo balance ante un salón de plenos cheo de alcaldes e representantes de asociacións e entidades. Luís López debullou os resultados das accións de goberno do seu equipo. O 6 de xullo de 2023, o Partido Popular recuperaba o goberno da Deputación de Pontevedra. Luís López asumía a presidencia da Administración Provincial despois de 2 mandatos en mans dun bipartito PSOE-BNG. Hoxe o PP celebrou o primeiro aniversario deste mandato. En vez de buscar diferencias, buscamos acordos, devolvemos a cordialidade onde había crispación e cambiamos as extravagancias ideolóxicas polo sentido común. E como resultado diso, a porta desta casa sempre estivo aberta e nós quixemos estar coa xente. É un ano tendendo pontes. A formación encheu o salón de plenos de alcaldes de todos os partidos e representantes de asociación e entidades da provincia. López falou de tender pontes e repasou o traballo realizado no último ano baixo o título 12 meses, 12 fitos. Impulsamos máis de 440 obras de todo tipo. Humanizacións, melloras en camiños, parques infantís e recreativos, equipamentos deportivos, obras en abastecemento, saneamento, melloras en eficiencia enerxética, entre outras moitas, e novamente con todos os concellos. A creación de 725 postos de traballo en concellos de menos de 50.000 habitantes, a colaboración con outras administracións e actores sociais, os éxitos no eido turístico ou a forte aposta polo deporte foron algúns dos temas que destacou o presidente. E seguiremos ao carón do milleiro do máis de 1.000 asociacións e da xente como a que nos atopamos nos 1.800 actos. Continuaremos a ser un goberno que cree na provincia, que aposta por ela e que aspira a acompañala en todos e cada un dos seus retos. Finalizamos
un ano tendendo pontes, pero continuaremos traballando para fortalecer a que sempre nos uniron como territorio e abrir outras novas. López tamén sinalou da xestión do seu goberno a aposta por reformular o proxecto de Santa Clara, a creación do novo servizo de xuventude e reto demográfico ou o pago de facturas e provedores nun prazo máximo de 6 días. Bueno, ao acto non asistiron deputados do Partido Socialista, pero sí do BNG. César Mosquera, quen fora vicepresidente do Goberno provincial nos anteriores 2 mandatos, lamentou o ton empregado por López no seu discurso. Ademais, sinalou a falta de autocrítica. Así as cousas, tendeu a man o Executivo provincial para manter a colaboración nos asuntos de interese para Pontevedra. Creo que é un exceso de triunfalismo, que creo que, bueno, é lógico, non polo tipo de acto, pero, bueno, unha falta de elegancia, bueno, que cada un pois o pode interpretar como que, pero creo que non era especialmente oportuno, non? Creo eu, nesta situación. Dito isto, nós seguimos pensando que que canto mellor lle vai ao goberno, pois mellor irá a provincia e que, bueno, que ten a nosa man tendida para os avances ou para as melloras que se poidan impulsar, non? A Garda Civil detivo 4 persoas vinculadas ao tráfico de drogas a menor escala en Boiro e na Pobra. Foi en diferentes operativos levados a cabo na última semana. A primeira das detencións tiña lugar na rúa Pablo Iglesias de Boiro. Alí os axentes sorprenderon a un individuo en posesión de 2 bolsiñas de heroína, 10 de cocaína e un frasco con esta última substancia. O detido é un vello coñecido das forzas da orde por feitos semellantes. Nesta mesma localidade tamén desmantelaban un punto de venda de drogas coa detención doutra persoa, tamén delincuente habitual, o que lle interceptaron diversas doses de heroína, cocaína e marihuana dispostas para a súa venda. Por outra banda, na Pobra detiveron tamén a un individuo mentres realizaba un intercambio de droga por diñeiro. Durante o rexistro acháronse 0,18 gramos de cocaína e varias moedas, o que levou á súa detención. Boiro vai aumentar o cadro de persoal da súa policía local mediante a convocatoria da oferta de emprego público de 2024 e cubrir así varias prazas vacantes. Segundo explica o alcalde, Xosé Ramón Romero, en total ofertaránse 7 prazas na vindeira convocatoria da Academia Galega de Seguridade Pública. Dende o ano 2009 non se cubrían as prazas vacantes por xubilación na policía local, polo que o seu cadro de persoal viuse moi mermado estes últimos anos. Esta convocatoria que ven de sacar agora o Concello, xunto coa realizada xa en 2019, permitirá mellorar o número de efectivos. En 10 anos non se cubreu ningunha plaza nova na policía local, nin as que se xubilaron, nin unha nova. Non fomos quen no 2019, recén entrado, sacar 4 plazas que se cubriron 2 e 2 quedaron porque, bueno, a xente que aprobou pediu a excedencia, non? Bueno, pois desde esa época, desde 2019, seguimos traballando e, bueno, e agora estáse vendo os frutos, non? Acaba de salir a semana pasada no Diario Oficial de Galicia que Boiro vai convocar 7 plazas de guardia. Segundo explicou o propio rexedor, está previsto que se incorporen no ano 2025, unha vez rematen a súa formación e realicen as probas selectivas na Academia Galega de Seguridade Pública. A nosa intención é que estas 7 plazas que van a salir de novo a creación, que para o próximo verán xa estean en activo. Polo que me din na Academia, este ano van a ser os exámenes, o período de que teñen que estar na GAPS, na Academia de Seguridade na Estrada, e para o próximo verán xa estarán formando parte desta plantilla. E nos queda tamén para este ano, que este ano seguramente saian tamén 2 plazas de oficiales e unha de inspector. A nosa intención é que entre este ano e o próximo ano pues, podamos completar a totalidade da plantilla. Se non me faltan os números, quedaríamos seguramente con 18, 19 persoas xa en activo e, bueno, iso que nos vai garantizar é que podamos recuperar ter guardias as 24 horas e durante todos os días da semana.
Cambiamos de asunto. A Xunta, a través da Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras, iniciou esta mañá a mellora do firme da autovía do Barbanza naqueles treitos que se atopan en peor estado. Trátase dunha primeira fase do reforzo do firme que se executa en cumprimento das obrigas da sociedade concesionaria dentro do contrato de concesión de obra pública. Aínda así, dende o Goberno galego xa anuncian que unha fase posterior se dotará a toda a autovía dunha nova capa de rodadura. Os traballos prolongaránse durante toda a semana. Un dos primeiros tramos nos que se está a actuar é na Pobra, no ramal de conexión da autovía coa C305. Posteriormente levarase a cabo tamén actuacións no enlace sur neste mesmo concello e no de Boiro, en concreto no treito de Vilariño. Ribeira porá en valor os seus mitos e lendas a través dunha ruta guiada liderada polo polifacético Toñito de Poi. Despois da publicidade, ampliamos. Aquí estamos nas novas en Canal Rías Baixas. O conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude, José López, participou esta mañá en Boiro no arranque dunha nova campaña dos campamentos de verán da Xunta. Acompañado da directora xeral de Xuventude, Lara Meneses, López destacou a ampla oferta con máis de 11.500 prazas dispoñibles. Baixo o lema O teu mellor verán, a Xunta iniciou hoxe, 1 de xullo, unha nova campaña dos seus campamentos de verán. Por tal motivo, o conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude, José López Campos, visitou o campamento de Espiñeira, en Boiro, onde lle deu a benvida a un grupo de nenos de idades comprendidas entre os 8 e os 12 anos, que participarán nesta primeira quenda. Acompañado da directora xeral de Xuventude, Lara Meneses, López destacou a gran aposta que se fai dende o goberno galego para ofrecer unha programación de verán de calidade para a mocidade, unha das de maior nivel do Estado, onde, segundo el, somos todo un referente neste eido. O que realmente nos importa que é que os fillos e as fillas das familias de Galicia disfruten de un verán, posiblemente do mellor verán das comunidades autónomas de España. Somos a comunidade autónoma que máis esforzo orzamentario fai, que máis plazas de campamentos saca durante todo o verán, e somos un exemplo, non? Un exemplo a nivel nacional de políticas de xuventude. Neste caso, pues, creo que temos os mellores equipos, temos as magníficas instalacións, como podemos comprobar hoxe aquí en Boiro, e, por tanto, bueno, estamos en condicións de garantizar un verán extraordinario para as familias galegas. Un feito que tamén resaltou a directora xeral de Xuventude, quen aludiu á ampla oferta de prazas, superando este ano as 11.500. Esperamos que sexa unha magnífica campaña para toda a mocidade galega, pero tamén para as familias, porque é unha forma de conciliación que ao final no verán é moi necesaria, e isto tamén demostra, non, o compromiso do goberno galego con toda a mocidade e coas familias, reitero, porque é unha aposta do goberno con máis de 5,5 millóns de euros, e, bueno, pois estamos moi contentos e esperamos que esta campaña sexa moi boa para as familias, para os cativos, e que a disfruten moito. Na visita tamén participou o alcalde Xosé Ramón Romero. E acerqueime aquí para darlle a benvida aos rapaces que van a estar 10 días aquí, que conozcan o noso pobo, e xa lle transmitía aos rapaces que fagan o propaganda do noso concello, que animen aos pais a vir de vacacións ao noso pobo, porque témolo todo. A verdade é que estamos situados nun sitio privilexiado, con serra, con unha ría magnífica, con a gastronomía. En total serán 4 as estadías programadas neste campamento de Espiñeira, cun total de 492 prazas ofertadas. E primeira xornada dos espazos Concilia no concello de Poio. Son 3 os que estarán operativos durante os meses de xullo, agosto e setembro neste municipio, co obxectivo de facilitar a conciliación familiar. O servizo conta este ano con máis de 600 prazas. 3 espazos Concilia farán máis sinxela a conciliación familiar e laboral durante o verán para as familias do concello de Poio. Están en marcha dende hoxe e continuarán operativos ata o mes de setembro. Este tipo de actividades son fundamentais. Somos un concello cunha población moi xoven e donde entendemos que ofertar este tipo de, como é o caso do Espacio Concilia, é fundamental para que eses pais, nais, avós, aboas, pois poidan ter un mellor día a día e, sobre todo, que estes nenos e nenas que somos aquí o poidan pasar tamén e disfrutar. Un deles é o do Colexio Isidora Riestra, no que hai 150 inscritos. Esta primeira xornada transcorreu con presentacións e xogos. Nerviosismo por algúns dos críos por volver a ver aqueles nenos e nenas que na
na pasada, en este caso, ludoteca, pois se encontraron con eles, pero bueno, nos, por parte do Concello, pois estamos moi contentos de que se iniciara sin ningún tipo de percance salientable e esperemos que funcione o mellor posible. Completan a oferta os espazos Concilia dos colexios Espedregada e Viñas. Entre os tres suman máis de 600 prazas que este ano ademais son gratuitas, grazas a unha subvención da Xunta de Galicia. 1,5 millón de euros en todos estes espazos Concilia da provincia, o cual quer dicir que miles de nenos e nenas teñen a oportunidade, como dicía o alcalde de Poio, de seguir este programa de forma gratuita. A gratuidade do servizo é unha das principais novidades respecto á edición do ano pasado. A segunda, que se amplía o funcionamento ata o 6 de setembro. A terceira, que nesta edición se inclúen tamén 2 sábados durante o verán, o 13 de xullo e o 10 de agosto. Máis cousas, Ribeira por en valor os seus mitos e lendas a través dunha ruta guiada polo polifacético Toñito de Poi. Ademais dun percorrido por lugares cheos de misterio, o público disfrutará dun concerto e unha cea. A inxente tradición mitolóxica que aínda pervive en Ribeira fai desta terra un lugar máxico e cargado de lendas. Así o entendeu a Concellería de Turismo, que vén de poñer en marcha unha ruta de mitos e lendas que estará guiada por Toñito de Poi. Estou moi contento e agradecido por contar comigo, que é unha cousa que eu levo sempre peleando así por a natureza, e eu tiña un titular así na cabeza que era de: si queres ver a Galicia verdadeira, tes que vir a Ribeira. E este é un dos primeiros pasos, e dentro da Galicia verdadeira, a pesar do entorno de carballos e das especies autóctonas, tamén está a nosa idiosincrasia do misticismo, como é o bo galego, non? Quer dizer, a velas ailas. Entonces, eu creo que esta ruta é perfecta para explicar as cousas cunha cuarta de profundidade máis. As rutas desenvolveránse en 4 datas, o 12 de xullo, o 13 e o 24 de agosto e o 14 de setembro, a partir das 7:30 da tarde. O remate terá lugar un concerto e serviránse uns petiscos para os participantes. Será unha ruta de unha dificultade moi moderada, calquera persona pode vir, está pensado para que podan acudir familias. Ao finalizar, como dixen antes, teremos un pequeno ágape no que a xente vai poder comer, beber e disfrutar un pouco despois de escoitar estas lendas que se van a ir contando ao longo do roteiro. E despois contaremos cunha actuación de Toñito, que creo que ten algunha canción incluso preparada para este acto. Por cuestións de aforo, aconsélase reservar praza previamente na oficina de turismo do Malecón. E a Feira Náutica de Outes consolidouse nesta segunda edición como un referente no sector de toda a comarca. As embarcacións tradicionais e os postos do mercado mariñeiro foron os principais atractivos dun evento no que se deron encontro diversos profesionais do sector naval. Éxito de público na Feira Náutica que se celebrou esta fin de semana no Porto do Freixo. Unha vintena de expositores conformaban a oferta desta segunda edición organizada polo Concello de Outes e o GALP Costa Sostible. Ademais de dar a coñecer as últimas novidades en sectores profesionais como a construción naval ou os servizos náuticos, a feira serviu para ensalzar a tradición e cultura mariñeira da vila e de toda a comarca. As embarcacións tradicionais centraron boa parte da atracción dos visitantes cunha exposición en terra e unha regata de bucetas no mar. Non foi esta única saída pola ría, posto que se ofertaron tamén rutas a bordo do Joaquín Vieta, así como diversos roteiros culturais percorrendo as pegadas do mar por terra. No apartado gastronómico desenvolveronse degustacións de produtos da zona, con especial presenza das conservas. Así instalaronse diversos postos no mercado mariñeiro, dedicados á venda non só de produtos de alimentación, senón tamén da artesanía. A música acompañou tamén todas as actividades con concertos e actuacións durante os 3 días que durou a feira. O bo balance desta edición fai pensar xa na continuidade desta iniciativa, co obxectivo de ampliar o número de empresas participantes de cara ao próximo ano. Terceira xornada dos expedicionarios da Ruta Quetzal en Vilanova de Arousa. O grupo de máis de 200 rapaces e rapazas de toda España están a aproveitar o tempo no Concello do Salnés. Esta mañá visitaron a Conserveira Dardo e o Pazo do Cuadrante, a Casa Museo de Valle Inclán.
estamos saliendo mucho de nuestra rutina y yo creo que esta es una experiencia que nos va a aportar muchísimo a nivel, bueno, intelectual, simplemente a nivel de saber defendernos en la vida nosotros mismos, porque estamos aprendiendo cosas que si no hubiésemos salido de casa no habríamos tenido la posibilidad de ver y de experimentar y todo. Yo creo que va a ser una experiencia genial. Ahora mismo llevamos aquí como 2 días y medio en Villanueva de Arousa, nos lo estamos pasando súper bien. Ayer hicimos la ruta por el mar de Santiago y la verdad que fue precioso, vimos hasta delfines con el barco y hoy hemos ido a aprender el oficio de las mariscaderas, que súper bien, la verdad que tienen un trabajazo enorme detrás y levantarse tan temprano y trabajar tan duro nos ha sorprendido a la mayoría. Os participantes do Camiño a Vela recalaron esta fin de semana no Barbanza como paso previo ao fin da ruta ata Compostela. As 22 embarcacións foron recibidas pola Mancomunidade Barbanza Arousa no Porto Deportivo da Pobra na penúltima etapa do seu camiño marítimo. O pasado 6 de xuño, unha vintena de embarcacións partían do porto francés da Rochelle. Tras máis de 20 días en ruta, con xornadas complicadas por mor do estado da mar, esta fin de semana recalaban nas Rías Baixas. A primeira parada foi no Porto da Pobra, onde os responsables da Mancomunidade Barbanza Arousa lles tiñan preparada unha ampla axenda para coñecer os encantos da comarca. La verdad es que este año el mar está haciéndonoslo sufrir un poquito más que otras ediciones, pero bueno, la llegada hoy a Pobra do Caramiñal ha sido ya fantástica y nada, pues ya un poquito con los últimos tirones de la travesía. Nos recibe la Mancomunidad de Barbanza Arousa y haremos una visita por el pueblo, por el barrio de los catalanes, os comentaban antes, y después tendremos una pequeña recepción aquí en el puerto. Tras recalar no Barbanza, partiron cara a Vilagarcía, na que foi a última etapa marítima antes de alcanzar Compostela a pé. Hay que llegar a Santiago y no está en el mar, así que haremos mañana la navegación hasta Villagarcía, la entrada por el río Ulla, la traslatio, hasta Padrón y despois ya caminaremos hasta Santiago. Nesta novena edición, Navega o Camiño consolidouse xa como unha das rutas xacobeas por mar máis importante, con preto de 200 peregrinos de diferente procedencia. Este año han participado 22 embarcaciones y en total casi 180 peregrinos. Hemos tenido una peregrina del mar argentina, el resto pues más o menos la mitad franceses, hay un barco belga también y el resto un poquito repartidos de toda la geografía española. Dende a organización destacaron as moitas facilidades con que contan grazas á implicación da Mancomunidade Barbanza Arousa, polo que xa pensan na vindeira edición para que xa contan con algunha embarcación inscrita. Bueno, pois seguindo o seu percorrido, os case 180 peregrinos chegaban o sábado a Vilagarcía. Ali foron recibidos por representantes do Concello e da Mancomunidade do Salnés, entidade colaboradora desta iniciativa. Dende o ente comarcal insisten na importancia do turismo náutico para promocionar o Salnés durante todo o ano. A ruta destes peregrinos continuou coa traslatio o camiño primitivo que recorda a viaxe dos restos do apóstolo en barca de pedra ata chegar a Pontecesures. Finalmente, completaron a pé o traxecto a Padrón e o domingo chegaron a Santiago de Compostela. A nós estamos encantados de recibilos un ano máis, é moi importante a nivel de promoción turística e ademais isto é algo que vai xerando que ao longo de todos estes anos moita desta xente que navega a vela pois xa empecen a deixar os seus barcos durante todo o ano aquí, nunha cidade como Vilagarcía. A desestacionalización do turismo na comarca do Salnés é algo moi importante, somos conscientes de que cada ano pois hai que dar pasos para que podamos conseguir ese objetivo final. Somos conscientes de que nos meses de xuño, xulio e agosto pois estamos nunha cota moi alta de turismo, pero é certo que ao longo do ano pois hai que traballar quizáis un pouco máis para conseguir ese objetivo, non? Eu creo que dentro desas posibilidades pois o turismo náutico pois é un atractivo moi importante. Somos conscientes eso que, como dicía antes, que hai máis turismo e polo tanto hai que potenciar e hai que promocionar pois este recurso tan importante que poida vir por toda a costa cantábrica. Bueno, entre las grandes citas deportivas que se desenvolveron a Pobra nos últimos meses, este sábado disputarase a 19ª Bandeira de Traíñas Concello da Pobra. Trátase da primeira das 8 regatas que conforman a Liga B deste ano, na que participarán 6 clubes galegos.
O campo de regatas do Peirao Comercial da Pobra acollerá este sábado o inicio da Liga B de Traíñas, na que participan, ademais do Club Anfitrión, o Club de Remo Cedeira, o Club Regatas Perillo, o Club do Mar de Bueu, o Club de Remo Chapela e o Club de Remo Náutico Ribeira. Van a ser tantas igualadas, porque como vos decía, hai 4 equipos que somos moi xóvenes. Básicamente o bloque deses 4 equipos son xuvenís, todos. Xa nos conocemos bastante, xa competimos en Batel. Creo que eses 4 clubs vamos a andar moi igualados, seríamos nós, Bueu, Chapela e Ribeira, vale? Depois hai 2 clubs que xa teñen xente máis veterana, que sería Perillo e Cedeira, pero que, bueno, vamos a andar todos aí, vai ser bonita, non creo que haya un claro dominador da Liga, vale? Entonces, vai ser ilusionante para todos, para os rapaces van a estar moi ilusionados. O formato de competición será de regata en liña de 2 quendas a 6 longos cunha distancia de máis de 5,5 km. En total repartiránse 4.000 euros en premios. Dende o Concello da Pobra agardan que a bandeira quede na casa e animan os veciños a achegarse a animar os remeiros. Para min é un orgullo que ter un club tan activo e con tanta, digamos, con tanto arraigo no noso municipio, que encima sempre ten ganas de facer cousas a pesar de todos os anos que levan encima, o cal é moi de agradecer. O apoio do Concello van a ter pois sempre na medida das posibilidades e nada, eu como sempre pois felicitar ao club porque a verdade fan unha labor organizativa moi boa, que prácticamente posiblemente o Concello solo sin esa axuda non podría facer. Entonces estarlle moi agradecido por eso, porque sigan dinamizando o noso municipio. E nada, eu animar a xente pois a que se achegue o sábado ás 5:30 da tarde pois a ver esta regata de Traíñas. Pois así rematamos, máis en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.